Benvidos a este voo con destino a Galicia. Recordámoslles que agora dispoñen de toda a axuda necesaria para retornar á súa terra de orixe nun só lugar. A Estrategia Galicia retorna. Conta con nós. Benvidos a casa. Ola, boas tardes, que tal estades? Como vos foi esta semana? Bueno, teño que dicirvos que, como todo bo chega ao final, estamos precisamente coa clase de hoxe achegándonos a esa xa recta finalísima deste curso de aula de Lingua e Cultura Galegas do ano 2024. Espero que esteades desfrutando das clases, dos contidos e, sobre todo, espero que vos estean a servir de utilidade no que a aprendizaxe dunha segunda lingua ou unha terceira lingua, neste caso o galego, se refire. Nesta ocasión, na tarde de hoxe, como sempre, tedes dispoñible na Aula Galicia Aberta os materiais descargables referidos á sesión da que imos falar hoxe. Como vos digo sempre, a parte de vocabulario é imprescindible para seguir avanzando no coñecemento da lingua, pero, en concreto, na sesión de hoxe, recoméndovos moitísimo os enlaces de interese que tedes na última parte do PDF. Por qué? Porque, aínda que hoxe imos pasear por algúns deles, hai outros polos que non pasaremos, pois por falta de tempo, e recoméndovos que sí que fagades vos a visita a esas páxinas web que quedan aí. Ben, como sempre, que tal estades? Podedesme contar a través do chat que tal vos foi a semana, se tivestedes eses ocos necesarios para practicar xusto estes coñecementos de lingua galega, se, non sei, a raíz da sesión que tivemos o martes pasados, se vos xurdiu algunha dúbida, se tedes algún comentario que facer ou calquera cousa, sabedes que o chat é o lugar axeitado para traer ese tipo de inquedanzas. Con todo, como vos dicía, na sesión de hoxe iniciamos con esta pregunta de que levades posto hoxe? Por que vos faremos esta pregunta? Pois precisamente porque hoxe imos falar, entre outras cousas, de vestimenta, tanto tradicional como actual. Sobre todo, imos falar de vestimentas tradicionais e por iso vos decía que eran moi recomendables estes recursos que vos quedan aí pendurados no material descargable. Precisamente porque aí teredes aínda máis información da que imos falar esta tarde ao longo desta primeira hora e despois tamén se queredes. Ben, como vos dicimos na diapositiva, como se indica nesta diapositiva, a vestimenta actual e os materiais difiren moito dos materiais tradicionais, esencialmente non só pola industria téxtil neste caso, senón tamén polo tipo de recursos e pola cantidade de recursos que temos hoxe en día ou que tiñan as persoas que habitaban nestes lugares hai 100 ou 200 ou 300 anos, non? Entón, cando falamos de materiais tradicionais ou de materias primas coas que se facía, coas que se elaboraban estas vestimentas máis tradicionais, debemos falar principalmente de tres: do liño, da lá e da estopa. Seguro que sabedes o que significa cada unha delas, pero con todo, se tedes algún tipo de dúbida, xa sabedes que este tipo de vocabulario, estas palabras ou calquera outra que non entendades, podedes consultala, como sempre, nos recursos lexicográficos, nos diccionarios en liña que vos deixamos sempre ao longo deste curso, que vos demos xa como 5 ou 6 ferramentas de confianza que serven para axudar con estas dúbidas. Con todo, cando falamos de liño, de lá ou de estopa, falamos de materiais que saen directamente da natureza, non? Sabedes que os procesos polos que tiñan que pasar as fibras, neste caso, destes tres produtos finais, eran uns procesos que se podían facer de xeito rudimentario e por iso son estes tres produtos estrela ou estes tres produtos principais os que ocupan ese ranking de non sei, produtos para elaborar vestimentas, non sei, calquera outro produto téxtil de xeito tradicional.
Hoxe en día, falar de liño de la ou de estopa ten sentido aínda, sobre todo se falamos dos dous primeiros, pero sí que ocuparía un espazo central outro tipo de materiais, como poderían ser outros materiais máis sintéticos. Precisamente hoxe do que imos falar é desta confección, digamos, de materiais, tradicionais. Cando falamos de liño, de que falamos? Pois falamos desa fibra que se extrae dunha planta, dun vegetal, vaya, que fixadevos que xusto antes de empezar a sesión eu tiven un lapso e dixen, de onde sae o liño? Era como, non tiven aí un lapso, como vos digo. Efectivamente, sae dunha planta, das fibras dos tallos desa planta e a través dun proceso de cardado, de peinado e de peneirado tamén no sentido de quitar as fibras que están peor, vais elaborando unha cadea de fío que é posteriormente o que se coñece como liño. Con todo, estes procesos que eu estou describindo así de xeito moi rápido e moi rudimentarios, se me permitides, son moito máis elaborados, teñen un proceso moito máis elaborado, moito máis longo, dende o secado ata o cardado, ata escoller cales son as fibras que sí que serven, ata unir unhas con outras e demais. O liño foi dende sempre en Galicia un produto que se utilizou para elaborar esencialmente prendas de vestir, pero tamén se facían outras confeccións, como poden ser pois roupa de cama, da que xa falamos aquí nalgúna ocasión, ou algún tipo de outro material textil que era necesario para o día a día das persoas que vivían en Galicia. Hoxe en día seguimos a ter contacto, digamos, con estes materiais? Co liño, sí. Segue a ser, de feito, un material que se utiliza moitas veces para recrear estes traxes tradicionais, dos que falaremos a continuación, pero tamén se atopa na industria textil actual. O material como liño, hoxe en día, de feito, parece que goza dun renacer ou dun revivir de algún xeito con esta querenza social polas fibras naturais, polas cores pois neutras e demais. O liño é algo que sí que cumpre con estes requisitos. Isto pola parte do liño. Pola parte da la, creo que a la é un dos materiais que o mellor máis coñecemos ou cos que máis familiarizados estamos. E sabedes que neste caso, eu antes dixen algo así como que os tres que vos traio hoxe aquí teñen orixe vegetal. Mentira. No caso da la, falamos de, sobre todo, bueno, tradicionalmente, de orixe animal. Sabedes que a la era facíase a partir dese pelaxe que se lle quitaba ás ovellas cando chegaban as épocas de máis calor, non? Precisamente para que os animais non sufriran demasiado calor con todo iso enriba e, ademais, podíase aproveitar para cardala, limpala, peiteala e demais para crear pois un tecido, un fío, perdón, que facía tecidos bastante resistentes e que ademais eran moi abrigosos, non? Polo tanto, o proceso de creación da la é algo que vos recomendo moito que vexades, porque hai moitos vídeos en YouTube, por exemplo, ou en outros recursos dos que falaremos hoxe, como pode ser o Museo do Pobo Galego. Sei que a veces hai algún díptico ou tríptico ou información en xeral que vos fala do proceso de creación da la e demais, e recomendo vos moito que o vexades. No caso de Galicia, da nosa comunidade autónoma, é normal ou é común que as nosas aboas ou os nosos avós teñan aínda coñecemento de como se elaboraban as fibras de la. No meu caso, eu teño aínda un avó e unha avoa
que están pois nos 76, 7 aproximadamente anos e miña avoa en concreto sí que fixo de nena todo este proceso de pois cortar a la, cardala, limpala, secala e demais, que sí que servía non para facer roupa nesa época, pero sí que facían outras cousas. Unha das cousas que tamén facían, unha dos produtos que tamén elaboraban con esta la e que facían con la crúa, digamos, sen cardar, eran recheos. Pois, digamos, que quitaban a la do animal e lavábana, tiñan un proceso de, bueno, pois de desinfección, se queredes, bastante elaborado, secábana e demais, e facían, xunto con outros materiais, facían recheos, pois ben podía ser para colchóns, ben podía ser para almohadóns, almohadas e demais. Ao final, tratábase de utilizar os recursos dos que os proveía a natureza para facer a vida diaria un pouco máis cómoda, non? Hoxe en día, seguimos a tela, o que pasa que xa non se fai con este proceso pois tradicional, non? É máis, non a orixe animal da la non recordo agora a porcentaxe, pero é ínfima. Sobre todo faise a través de procesos pois industriais. Extraese, perdón, elabórase a través de procesos industriais, non directamente de orixe animal. Digamos que esa porcentaxe é moito menor. E, por último, temos un material que foi moi famoso en Galicia non hai tanto tempo. Igual tamén tiña... Estes tres materiais, sobre todo, tiveron a súa época dourada, non sei, a comezos mediados do século XIX, comezos do século XX, aínda se traballaba moito con estes materiais, e cando falamos deste último terceiro que temos aquí, a estopa, falamos de que é un material creado con fibras residuais que se obtiñan de diversas plantas, neste caso. Podían ser fibras residuais que quedaban desta limpeza do liño, desta selección das mellores fibras do liño, as residuais pois botábanse para un lado e uníanse a outras e creábase a estopa. Esta estopa pode vir destas fibras residuais do liño, esencialmente, e tamén de fibras de cáñamo. Hoxe en día o cáñamo, a corda de cáñamo está moi de moda, digamos, porque se fan moitísimas cousas con este material. E se alguén ten a oportunidade de ter algo de cáñamo na casa, veredes que é un material moi hostil ao tacto, no sentido de que é un material bastante desagradable, porque rasca, porque pica, porque é bastante propenso a se desfiar, no sentido de que sempre lle saen como peliños, non? Porque se vai medio desfacendo, e, ademais, non ten un olor moi agradable. Entón, como veredes, a estopa era, como podedes imaginar, a estopa era o peor destes tres materiais, facíase, como digo, con fibras residuais, con elementos residuais destes outros materiais máis típicos, e empregábase esencialmente para, pois, imaginadevos, crear panos de limpeza, por exemplo, ou para poñer sobre superficies a modo de alfombra ou algo que non fora directamente en contacto co corpo. Con todo, de estopa tamén se fixeron prendas de vestir e tamén se fixeron durante tempo en moitos lugares prendas de abrigo, prendas exteriores, como, non sei, como a cazadora de hoxe en día ou como o abrigo de hoxe en día, pois o máis típico era que fora de estopa. Por que aí podía ser de estopa? Porque digamos que non vai directamente non en contacto coa pel, entón pois non é tan desagradable. E aínda así tamén hai, tamén se fixeron roupas de abrigo para camas e demais. Como todo e como sempre, as persoas que tiñan pois máis recursos materiais e económicos podían elaborar ou podían acceder a ter prendas de liño ou de la,
as persoas que tiñan pois menos recursos económicos e, polo tanto, tamén menos recursos materiais e demais, pois terían que conformarse con estoutros materiais que non eran tan agradables, non? Con todo, non pensedes que nin o liño nin a lá eran tampouco materiais de persoas adiñeiradas, senón que era o que había, entón, de algún xeito, era bastante universalizador o seu uso ou a súa repartición. Cando falamos de clases altas, como burguesía e demais, xa falamos doutras teas, doutro tipo de materiais e tamén doutro tipo de procesos, como poden ser as tinguiduras, os tintes. Ben, seguimos. Cando falamos de roupa, como vos estaba introducindo a través destes tres materiais máis utilizados históricamente, digamos que as roupas, os atuendos, as prendas que existían axustábanse sempre ás circunstancias. Non é como a hoxe que temos uns armarios cheos de roupa que ás veces non temos nin estación para poñer toda a roupa que temos no armario, pero antes só había un tipo de prenda para cada cousa. E aínda así, pois moita xente, precisamente pola unha parte grande da sociedade, precisamente polo que vos dicía antes do reparto da riqueza, se queredes, non tiñan unha roupa para cada unha destas ocasións das que, bueno, para as que había un atuendo, non? Especialmente. Polo tanto, quedadevos con que as roupas, a confección das mesmas, axustábase sempre á circunstancia. A que me refiro con isto? A que normalmente é o máis común é que a roupa que temos en Galicia pois no século XX, a comezos do século XX, do ano que pode ser esta foto, esta roupa sempre se axustaba aos traballos do campo, que eran os que máis se elaboraban. Non só os que máis se facían, perdón. Non só os traballos do campo, senón que tamén temos que ter en conta pois a forte tradición de traballos no mar, que para aí tamén se empregaban pois estas roupas, pero adaptadas dun xeito diferente. Se algo vos pode chamar a atención, non sei, o mellor non o fai porque igual é demasiado básico, é que a vestimenta destas persoas, tanto das mulleres como dos homes, ao longo destas épocas, sempre se caracterizou por ter moitas capas, no sentido de que sempre había algo debaixo dunha prenda de roupa. Non era o típico, pois, andar como estou eu hoxe, non? Con unha soa capa, un vestido sen máis, senón que en riba disto tería que meter, pois, outras 4 ou 5 ou 6 prendas de roupa. Por que é isto? Pois, o primeiro, porque, como vos digo, os recursos non económicos e de materiais da época eran os que eran, polo tanto, intentábase adecuar o vestiario durante todas as estacións do ano, no sentido de que se tiñas pois unha prenda que servía para o verán, tamén ia servir para o inverno se lle poñías capas en riba. Eso por un lado. E por outro, como vos dicía na diapositiva anterior, as vestimentas sempre se axeitaban a unha función. Normalmente era a de traballar ou a de sair a algún lado. E a roupa de traballar sempre estaba composta por como vos vou dicir, por prendas que nos taparan, que lles taparan por completo o corpo. Por que? Pois polas inclemencias meteorolóxicas, ben sexa polo sol ou ben sexa tamén pola choiva, polo vento, polo que sexa. Porque non só falamos, cando falamos de traballos no campo, non só falamos de traballar a terra, non? Para que, pois, se chove, non podemos traballala, senón que tamén falamos de acompañar o gando, por exemplo, e para iso sí que temos que ter recursos de taparnos e de estar protegidas e protegidos contra as inclemencias meteorolóxicas. Polo tanto, nesta imaxe tedes aquí 2, 4, 5 palabras, 5 cuestións de vocabulario que remiten a unha prenda tradicional galega. Por un lado temos, empezando pola esquerda, a basquiña ou refaixo,
que era iso que iba debaixo do mandil, non? Esa especie de saia que non chegaba, como vedes, e como veremos, a diferencia de outros traxes que veremos hoxe, como vedes, non pasaba do que serían baixaba das rodillas, soamente non chegaba máis abaixo, precisamente para ser máis cómoda a hora de andar e a hora de traballar. Como vedes aquí, o pantalón non existía para a muller galega, así que estas saias ou estas vasquiñas ou refaixos tiñan que ser o máis cómodas posible para permitir o movimento, non? Iso por un lado. Por outro lado, temos enriba desta prenda, temos a seguinte palabra que se encadra aquí no medio da imaxe, que sería ese mandil. O mandil era unha prenda que segue a existir hoxe en día. O mandil era esta prenda que se situaba por riba desta outra da que acabamos de falar e servía sobre todo para que non se manchara tanto a vasquiña ou o refaixo ou a saia, no caso de outro tipo de atuendo. O mandil, polo tanto, era unha prenda da que ao mellor sí que se podían ter dúas ou tres e servía precisamente para que non se manchara tanto o que levaban por baixo. O lóxico era que, ademais, os mandís serviran como pano para limparte, por exemplo, igual que hoxe conservamos o mandil, non, para cociñar, por exemplo. E igual que facemos para secar as mans ou para o que sexa, tamén se utilizaba aquí nesta época. Na parte de arriba, no cadro superior, temos o manto. Que sería ese manto? Pois esa prenda de abrigo que se poñía por riba do que serían as prendas superiores que levaban por baixo e que servía, como vos digo, de abrigo. Neste caso, estas mulleres, vedes que ademais de estar no alto altísimo dunha montaña, non? Porque vedes que aí ese macizo que tedes detrás, pois está bastante preto, deben estar nunha época fría de inverno. Por que? Pois por todas as capas que levan en riba. O manto, como vos digo, servía para abrigarse e ademais ten unha forma característica que é unha forma de triángulo. Non sei se algunha de vos ou algún de vos ten un manto na casa ou unha toca, non sei se tedes algunha na casa, na miña casa ainda hai algunha e normalmente estaban confeccionadas de lá, bastante grosa, porque precisamente tiñan que abrigar a estas persoas do frío. Por que a forma triangular? Pois porque se poñía por riba dos ombros e a punta do triángulo caía sobre as costas para ata onde chegaba pois a vasquiña, a cintura das vasquiñas e dos mandís, poñíase así e cubría tamén esa parte das costas que quedaba descuberta e que era necesario tamén tapar. Por que, repito, a forma de triángulo? Porque iso tamén ofrecía un corte de manga, un corte na manga, nas mangas, nos brazos, que era cómodo para traballar, que non ataba o movimento dos brazos, pero que sí que permitía movimentos libres de brazos, de antebrazos tamén, sen necesidade de estar pois aprisionada. Normalmente as tocas ou ben se cruzaban unha punta do triángulo e a outra cruzábanse por diante e atábanse atrás ou ben se ataban directamente no centro. Mantos ou tocas, da igual. Unha calquera das dúas. E por último temos, temos aquí a seguinte prenda que tedes aquí é a camisa, que sería esa prenda de vestir que cubre pois o que sería o tronco superior, non? As camisas normalmente tamén eran de teas máis finas, non necesariamente nunca de lã, senón que eran de outros materiais como liño esencialmente, e pois tiñan a forma de camisa que coñecemos hoxe en día, mangas e abotonadura por diante. Estas camisas tamén eran unha tela máis fina porque, como vedes, estaban por debaixo da toca e moitas veces por debaixo de chaqueta e toca ou en tempos posteriores do xersei tamén. E por último, como vedes que aquí todo vai cuberto, temos o pano. O pano é esa tea que se pon na cabeza
que tamén normalmente está confeccionada de materiais máis blandiños, máis amables, precisamente tamén porque serve tanto para o verán como para o inverno, polo tanto non convén que dea moito calor e, como sempre, como todo cumpre unha función, por un lado, protexía as mulleres neste caso de que pois funcionaba como contedor de algún xeito do pelo, non? Por outro lado, protexía do sol no verán, protexía da choiva no inverno e ademais tamén servía como forma de secar o suor da frente e do que sería o pescozo. Ben, o pano non só servía para isto, senón que tamén funcionaba como amortiguador para este xeito de transportar cestas. Como vedes aquí, bueno, non o ides ver, pero estas mulleres levaban debaixo, vedes que as tres primeiras levan un cesto en riba da cabeza. Como vedes, elas en concreto levan unha peza antes entre a cabeza e o cesto. Esa peza, non sei se algunha vez a vistedes, a verdade é que non me lembro agora de como se chama, pero despois na segunda parte podemos buscalo. É como un redondel oco por dentro, é como un círculo oco por dentro, como cando ides facer un pompón, que recortades un exemplos, queridas, que recortades un cartón dobre e metedes lá todo ao rededor e facedes unha O cuberta de lá. Pois iso era exactamente igual. O que pasa que igual en lugar de estar cuberto de lá, pois estaba cuberto de estopa. O que facía era facerse unha O mullidiña, é dicir, acolchadiña, que se colocaba entre o cráneo e a cesta e así facía que a cesta, neste caso, ou o cesto, pois que asentara mellor na cabeza das persoas. Con todo, das mulleres, esencialmente. Con todo, había quen levaba estes cestos ou estas cestas sen ningún tipo de apoio. O pano, polo tanto, tamén servía para que ese material non resbalara tanto no pelo, por exemplo. E tamén, que non vos lo dixen, o pano era un elemento que tamén axudaba a limpeza, non? Do pelo, pois a que non che caian, non sei, restos do que sexa que estás facendo na cabeza. Ben, seguimos, polo tanto. Como vos dicía, o anterior sería unha vestimenta tradicional das mulleres que traballaban no campo. Pero sabedes que hoxe en día, cando falamos de traxe tradicional, seguramente, cando falamos, de traxe tradicional galego, a todo mundo nos ven á cabeza a imaxe da gaiteira ou do gaiteiro. As imaxes dos gaiteiros, de forma xenérica, remítennos a esta imaxe que temos aquí, non? E estes traxes que hoxe coñecemos como os dos grupos tradicionais, que ademais sei que moita xente da que estades aquí participades de grupos tradicionais e demais, estes traxes foron pensados, sobre todo algúns, para os traballos, como vos dicía, non foi un traxe que nacera de entrada para tocar a gaita, non? Non, senón que eran unhas vestimentas tradicionais que tiñan unha función na sociedade na época concretas e que posteriormente pois foron mudando, cambiando e demais e convertéronse tamén no traxe tradicional galego que hoxe coñecemos esencialmente polas persoas gaiteiras e gaiteiros. Polo tanto, aquí tedes esta imaxe precisamente extraída dun recurso do Museo do Pobo Galego, que despois tamén falaremos desto. A persoa responsable, a fonte é Xoán Ramón Marín Martínez e a exposición, o recurso, chamase O Traxe. Aí tedes moitísima información relacionada precisamente sobre isto. E aquí o que tedes son os nomes de cada unha, destas partes. Tedes, por un lado, o pano do colo, que non é o mesmo da cabeza, é outro que se pon no pescozo. Tedes, por outro lado, o dengue, que é igual que este manto anterior, pois este dengue tamén cubre os ombros, en este caso, como vos dicía, aínda que bebe do manto
de traballo tradicional, neste caso este dengue, pois era algo máis de gala. Non sei se alguén viu algunha mostra do traxe galego, pero estes dengues normalmente son tamén obras de arte, non? Non son esa típica toca ou ese típico manto de lá que se utilizaba para traballar, non? Por outro lado, tedes a camisa, no caso do traxe tradicional galego de gala, que é este que temos aquí, estas camisas pois podían ser de algodón ou de liño. O importante era que, tal e como tedes na imaxe, tamén eran en cores claras, porque precisamente estaban feitas de fibras naturais sen tinguir. Outro dos elementos deste traxe tradicional de gala, repito, é ese mandil, que igual que vos falaba na imaxe anterior, bebe precisamente dese traxe tradicional dos labores no campo. Ese mandil que se sitúa por riba da saia, neste caso, ou do que sexa, e que serve de algún xeito para protexelo. Que pasa no traxe tradicional? Que estes mandís, igual que acontece co dengue, pois non teñen nada que ver con esta protección para ensuciar, non? Que eran como esa prenda que se podía ensuciar, senón que, como sempre, son obras de traballos moi finos, de costura moi fina, auténticas obras de arte. Seguimos con estas partes do traxe tradicional. Temos o mantelo, que é esa prenda grosa, normalmente non, que pode estar feita de veludo, que vai por riba dos refaixos e da basquiña, e ese, como sempre, se alguén viu unha mostra do traxe tradicional, son preciosos, son moi vistosos tamén, e son como unha das pezas principais, non, desta composición deste traxe tradicional de gala. E que temos por debaixo? Pois outras dúas prendas que normalmente non se ven, e agora aclaramos por qué. Por un lado está esa basquiña, que sería unha saia con moito voo, moi pesada, por certo, pero que vai por debaixo do mantelo e por debaixo do mandil. E, por último, a roupa interior, esa roupa que sería xa branca, non nestas cores tan vistosas nin nada, serían os refaixos. Como vedes, compártense moitas semellanzas entre o traxe de gala tradicional e o traxe tradicional dos labores do campo, tales como pois esta basquiña, o refaixo que tamén iba debaixo da basquiña, pero non se comparte pois nin o mantelo, nin este tipo de mandís. Igual que na parte de arriba sí que se conserva a camisa, aínda que moitas veces de outra tipoloxía, pero o dengue é substituído por un manto. E, neste caso, aquí temos un pano do colo, pero tamén poderíamos levar un na cabeza. Ben, seguindo cara adiante, que pasa cos homes? Pois máis do mesmo, vestimenta por capas, e neste caso, pois pola, non sei, tanto polos costumes da época como pola tipoloxía dos corpos e demais, difire bastante un traxe do outro. Dicen pola tipoloxía dos corpos, quería retirar iso, polos costumes da época e pola historia das vestimentas ao longo dos anos, non? Digamos. Por un lado, empezamos, como sempre, polo lado esquerdo da imaxe. Temos para protexer a cabeza, no caso das mulleres, víamos que o máis tradicional era un pano, neste caso teñen un pucho ou un sombreiro. Os puchos son, e que non apreciades ben, os puchos poden ser moito máis parecidos ás capuchas que temos hoxe en día, non, que son como máis pegadas, e os sombreiros teñen ala, teñen A. Con todo, debaixo dos puchos ou dos sombreiros, sí que podía ir moitas veces un pano tamén. Seguimos nesta parte da imaxe da esquerda, temos unha chaqueta que ten a mesma tipoloxía das chaquetas de hoxe, non? Como vedes, pois, vai xa máis alá das costas, ten mangas longas e serve como prenda de abrigo exterior, non? Nas pernas, que temos? Pantalóns, no caso delas eran saias, no caso deles pantalóns. E vedes que aquí na parte dereita da imaxe, pois a vestimenta difire un pouco, non? E aquí vemos uns homes con chalecos, que son precisamente esas prendas
tamén semi-exteriores, pero que non teñen mangas, que se lle pode ver a camisa por baixo das mesmas, e no tronco inferior o que temos son tres palabras en concreto. Por un lado temos as cirolas, que serían esas, que aquí se ve moi mal, verémolo moito mellor na imaxe seguinte, e así resulta vos máis fácil. Despois temos o calzón, que é esa parte que vai enriba das cirolas, como vedes, e por último tedes a faixa, que é a imaxe que, bueno, o que tedes sinalado aí máis á dereita de todo. Nese caso, ese home ten a faixa frouxa, no sentido de que non está apretada. As faixas, tradicionalmente, tiñan unha función que era a de soster o tronco superior para que a realización de traballos, sobre todo de forza, de agachamentos e demais, pois que intentara protexer un pouco esta parte da musculatura e da columna, igual que os corsés de hoxe en día que se utilizan para traballar, para levantar e mover pesos e demais. Pois esa era a función que moitas veces cubrían as faixas. Polo tanto, as faixas, non sei se algunha vez vistedes enfaixar a alguén, aparte de que é algo moi divertido e moi guai de ver, o que fai é que ergue estas últimas vértebras do que serían as costas e axuda a que a posición para o traballo sexa máis ergonómica, se queredes. No caso do traxe tradicional de gala, que é o que temos aquí, o traxe de gaiteiro, do que falamos antes, non? Por que está composto? Pois na cabeza temos a monteira. As monteiras son estes elementos que se colocan, como vedes aquí, nas cabezas, en xeral, dos homes, e que, segundo o lugar de Galicia, teñen un tipo, teñen un xeito ou outro, teñen unhas características ou outras. Neste caso, esta monteira, como vedes, só ten 2 pompóns, non podo dicirvos de que lugar podería ser isto, pero, por exemplo, nas Rías Baixas, aquí na zona das Rías Baixas, as monteiras son moi vistosas, moi grandes, moi bonitas. E segundo a zona de Galicia, onde nos movamos, pois as características das monteiras poden diferir, e de feito difiren. Seguimos baixando. Prenda exterior, neste caso temos a chaqueta. Como vedes, esta chaqueta non é unha chaqueta normal, como a da normal, entre comiñas, como a que tiñamos na outra foto, senón que vedes que ten uns adornos, non? Pode que teña tamén uns bordados, as telas tamén poden ser en veludo, en la, poden ter estampamentos, é dicir, debuxos xeométricos e demais, pois como vedes aí nesa manga e tamén nesta parte dianteira, e as chaquetas de gaiteiro, de traxe de gala, neste caso son máis curtas do que serían as chaquetas tradicionais. Por qué? Porque precisamente queren que deixan ver toda esa parte inferior do traxe, incluída a faixa que falei xusto anteriormente. Debaixo da chaqueta, que temos? O chaleque. Os chaleques de gaiteiro, igual que acontecía cos dengues anteriores, son tamén auténticas obras de arte, sobre todo nas súas partes traseiras, que podedes ver moitas veces estampados, bordados e demais. Poden ser de veludo, tamén poden ser de la e de outros materiais, de calquera outro material que tamén teña corpo, que sexa algo rígido e que sexa axeitado neste caso, non? Os chaleques, como vedes aí na imaxe, son curtiños, no sentido de que non chegan ás cadeiras, senón que van pola cintura, e xusto que temos debaixo do chaleque serían as camisas. As camisas que, igual que no caso das mulleres, adoitan estar elaboradas en materiais como liño, esencialmente, pero tamén se poden ver de algodón. Vedes aí que por riba por riba non, a altura do chaleque o que se ve xusto despois é a faixa, esa tela que non tedes aí sinalado, pero eso que cubre, digamos, a parte
que a cintura e o estómago, eso sería a faixa. Se seguimos baixando, temos os calzóns, que son eses pantalóns de algún xeito curtiños que tedes aí. Vedes que neste caso ten moitos botóns polos lados, eses serían os calzóns, adoitan estar confeccionados en lá, por exemplo, e debaixo esa tela blanca que se observa son as cirolas, que era o que vos sinalaba na imaxe anterior que non se apreciaba nesa imaxe. Con todo, cando vexades, non sei, unha mostra de traxe tradicional ou alguén vestido con traxe tradicional de gala, como é este, as cirolas veredes que son pois brancas que se ven por debaixo dos calzóns. E por último, tedes esta tela que cubre, bueno, é que non me sae esa parte da perna, pois da rodilla cara abaixo e o que está, polo que está cuberto serían as polainas. Debaixo desas polainas segue a haber cirolas. Digamos que as cirolas son un pantalón longo, chega ata o pé, vaya. Pero por riba póñenselle as polainas. As polainas van axustadas, axustan a perna e, ademais, normalmente aí non se ve, pero nos lados teñen van atadas con botóns. Teñen toda unha botonadura que chega ata o pé. Seguro que vistedes algunha vez este traxe en vivo en directo, pero se non o vistedes, tedes agora uns recursos dos que vos vou falar. Ben, e xa para ir rematando con estas imaxes que vos traemos hoxe, prendas exteriores que serven tanto para estes traxes de gala como algunhas outras para os traballos no campo. Tedes aquí tanto a mantela como a capa como a coroza. Como seguro que estades pensando nas vosas casas, a mantela e a capa son prendas pensadas para os traxes de gala. Esta mantela sería pois este manto que se sitúa en riba destes traxes de gala e que serve como prenda de abrigo, e a capa sería o homólogo no traxe masculino. Non sei se vos dixen antes que estes traxes, ainda que hoxe sexan típicos de gaiteiros e de gaiteiras, eran os traxes que tiñan as persoas en Galicia para ocasións especiais, como podían ser pois as bodas ou como podían ser, non sei, algunha ocasión especial na que tiveran que quitar ese traxe de cotío, non? Ese traxe de traballo, de levar ao campo. Era a roupa das festas, que diríamos coloquialmente. E con todo, como podedes ver aínda hoxe en día nas mostras do traxe tradicional galego, segundo os recursos de cada familia ou de cada persoa, o seu traxe de gala difería moitísimo de outros traxes de gala. As persoas que tiñan pois máis recursos terían uns traxes de gala moi elaborados, pois con unhas filigranas e con uns bordados elaboradísimos, e as persoas que tiñan menos recursos pois non terían todo isto. Igual que todas as partes do traxe, pois ao mellor as persoas que tiñan menos recursos podían ter só, non sei, un mandil para o traxe de gala e outras podían ter 3 ou 4 ou 2, non? Isto sempre, como todo e como todo na vida, difire un pouco do teu poder adquisitivo. Polo tanto, mantela e capa deixámolos como prendas de abrigo para este traxe de gala, e a coroza, que é este elemento que tedes aí na dereita, sería unha capa elaborada de fibras naturais, esencialmente de xunco, ou de palla tamén. Non sei se alguén viu algunha, eu na miña casa había unha de palla, hai moitos anos, e este, bueno, pois facíano de forma artesanal nas casas para protexerse das inclemencias tamén meteorolóxicas, esencialmente da choiva, pero tamén do frío. Cando a xente tiña que, o que vos dicía antes, pois pasear o gando ou levar o gando a algún lugar, e tiñan que estar ali esperando, e chovía, e facía moito frío, pois estas corozas eran unha forma de se protexer. Nos pés, que temos? Pois zapatos calzados tradicionais, como poden ser os zocos, que son os primeiros que tedes aquí, que difiren das zocas, porque as zocas son abertas e os zocos levan estes cordóns.
Por outro lado, tanto os zocos como as zocas eran os calzados tradicionais dos labores, dos traballos pois no campo, por exemplo. E cando falamos de traxes de gala, non vestimos zocos nin zocas, senón que o que vestimos son zapatos. O zapato de home, que tedes aí arriba, e o zapato de muller, que difire do de home non só na súa parte das dedas, dos pés, difire en que un é máis puntiagudo que o do home, que é máis cadrado, redondeado, senón que o das mulleres ten algo de altura, algo de tacón. O dos homes non, é plano. E para seguir con coa vestimenta no que serían os pés, temos as medias, que serían pois esas medias de lã que tedes aí, que aínda hoxe en día son de perlé, de outro tipo de material, pero que son caladiñas, que son caladas, silenciosas non, que teñen que é un punto calado, no sentido de que ten aberturas entre un punto e outro. Esas medias seguen a ser as medias tradicionais do traxe tradicional das mulleres e seguen a ser tamén un elemento que podedes visitar por aí porque son tamén moi bonitas. Ben, polo tanto, onde podedes ver este contido? Pois isto ímolo pasar bastante rápido porque son recursos que tamén tedes no voso material descargable. Por un lado, podedes visitar o Museo do Pobo Galego, que tiña pensado facer así unha aproximación ao Museo do Pobo Galego nesta primeira parte, pero ímolo deixar para a segunda, porque vou un pouco mal de tempo. Por outro lado, tedes outras webs de museos que tamén tedes no voso material descargable, como poden ser a web dos Museos de Galicia, que despois falaremos sobre ela. Tedes a Rede Museística de Lugo, tamén moi interesante, tamén falaremos despois sobre ela. As 5 catedrais, que isto ímolo pasar na segunda parte da clase, como vos dicía, e, por último, chegando ao final, temos outra páxina que sería a Maxia dos Mosteiros, moi relacionada con todo o material de lendas e demais do que falamos hai 3 sesións, se non recordo mal, e Galicia, un relato no mundo, outra web que vos deixamos por aquí, tamén no voso material descargable. Na seguinte hora faremos un percorrido por estas 3 webs dos museos. Ben, e agora chegou a miña parte favorita da clase, como sempre, os apuntes gramaticais. Lembrádesvos que nas últimas semanas rematamos de falar de todos os tempos verbais do indicativo, do modo indicativo. Despois falamos tamén de perífrases, falamos do imperativo na sesión anterior, demos xa bastantes apuntes gramaticais relacionados coa lingua galega. Entón, chegou o momento de falar do modo subxuntivo. Neste caso, o que vos traio hoxe é o presente de subxuntivo. Ben, como sempre, o presente de subxuntivo dividimos en 3 conxugacións. A primeira, verbos rematados en AR, a segunda, verbos rematados en ER, e a terceira, verbos rematados en IR. Como se forma, polo tanto, o presente de subxuntivo dos verbos regulares da primeira conxugación? Coas seguintes desinencias. Desinencias, primeira persona é, segunda es, terceira é. Cuarta persoa emos, ou primeira do plural, segunda persoa do plural edes, terceira persoa do plural en. Como quedaría isto? Ande, andes, ande, andemos, andedes, anden. Un truco para sempre que eu sempre lle dou ao meu alumnado para saber conxugar os verbos en subxuntivo, en modo subxuntivo, pero esencialmente o presente, poñerlle un oxalá diante. Oxalá eu ande en bicicleta mañá. Oxalá ti andes correctamente mañá. Ou o que queirades. Se poñedes un estudiante, un oxalá, de algún xeito facedes unha desiderativa, saevos sempre o presente de subxuntivo. Que acontece na segunda conxugación? Cales son as desinencias? Pois, contra todo pronóstico, na segunda conxugación, que son a que corresponde cos verbos rematados en ER, as desinencias son en A. Por lo tanto, temos a, as, a, amos, ades, ran. Que é isto? Pois cousas. Como quedarían os tempos verbais? Eu barra, ti barras, ela barra, nos barramos, vos barrades, eles, elas barran. O mesmo, se poñemos un oxalá diante, sae só.
Na terceira conxugación, verbos rematados en i, que temos o sorpresa, o mesmo que na segunda conxugación. A, as, a, amos, ades, o único que difire sería a terceira persoa do plural, que é soamente un an. Como quedaría o verbo? Viva, vivas, viva, vivamos, vivades, vivan. Como vedes, o presente subxuntivo nos verbos regulares é unha conxugación bastante fácil, creo, e asequible de facer. Con todo, se tedes dúbidas, despois na segunda parte temos, xa sabedes, que tempo abondo para volver pasar sobre ela. Neste caso, para que se utiliza o presente de subxuntivo? Pois nun primeiro momento, para o primeiro que utilizamos sería para expresar prohibición. Neste caso, como creamos esta prohibición? Como expresamos esta prohibición? Pois con prohibido máis infinitivo. Temos aquí un exemplo, prohibido comer, neste caso. Temos aquí outro exemplo, está prohibido, prohibida, prohibidas, prohibidos, prohibidas, máis un substantivo, máis un infinitivo. Están prohibidos os chapeus. Perdón, desculpade, estou os misturando unha cousa coa outra. Dixemos que para isto utilizábamos o subxuntivo, e non era iso que quería dicir. Dicíamos que podemos expresar prohibición con outros materiais, outros recursos, mellor dito, lingüísticos, pero non con subxuntivo neste caso. Desculpade porque, sobre todo, estes dos primeiros non teñen nada de subxuntivo, que vos fixen aquí un pouco unha liada. Estamos falando, polo tanto, de expresar prohibición, única e exclusivamente de expresar, polo tanto, accións ou cousas ou, non sei, calquera cuestión que non se pode facer, que está prohibida. Así que podemos expresala con prohibido máis infinitivo, neste caso non estamos utilizando o subxuntivo, senón o infinitivo, e dicimos, pois está prohibido comer no cine, por exemplo. A seguinte, están prohibidos, prohibidas, prohibidas, o que sexa, máis un subxuntivo ou un infinitivo. Que podemos dicir con isto? Pois creacións como a que temos aquí á dereita. Están prohibidos os chapeus. Outra cuestión, prohíbese directamente facendo unha impersoal, prohíbese ou prohíbense máis un substantivo ou infinitivo e temos cousas como prohíbese o paso a esta zona. Seguimos coa impersonalidade, non se permite ou non se permiten máis un substantivo ou un infinitivo, non se permite, fumar ou non se permiten gatos ou non se permiten cans, o que queirades. Outra forma de expresar prohibición sería non está permitido en lugar de non se permite. Neste caso cambiamos a impersonalidade por unha impersonalidade light e temos non está ou non están permitidos, permitidas ou permitido, permitida, o que sexa, non está permitido entrar con comida no museo. E, por último, temos outra forma de expresar prohibición, que podería ser esta que tedes aquí, non se admite ou non se admiten, máis un substantivo, non se admiten animais no edificio. Ou non se admiten desculpas, se queredes. Calquera outra que se vos ocorra tamén vai ser benvida. Por que é importante esta tabla de expresar prohibición? Porque é un recurso fundamental tamén en calquera lingua, neste caso en lingua galega, pois é algo que debedes saber dentro deses materiais, dentro desas competencias para acreditar os niveis de lingua galega. Un dos ítems é o de saber expresar prohibición ou expresar cousas que non se poden facer. Como podemos seguir expresando prohibición? Hai 1000 formas de seguir expresando prohibición. Directamente está prohibido, neste caso utilizamos un presente máis un participio, estar prohibido. Nesta sala está prohibido tirar fotos. Outro exemplo sería non se permite facer fotos dentro do recinto. Outra, non está permitido máis infinitivo, non está permitido usar o teléfono móvil no templo, non se pode ou non deixan. Estas dúas tamén forman parte da... Vedes que case todo era impersoal, non? Non se pode entrar sen máscara ou non deixan levar gorra. Fixadevos que aquí tedes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, alrededor dunha dúcia de recursos para expresar a prohibición en galego. Non fai falta que tomedes notas porque tamén o tedes no voso fantástico material descargable. Ben, seguimos con apuntes gramaticais. Técnicas para argumentar e debater? Pois aquí tedes algunhas. Técnicas lingüísticas para opinar.
na dereita tedes o recurso. Eu penso ou eu creo que o que sexa. Eu penso que deberían permitir entrar gatos ao museo, por exemplo. Non deberían facelo, sería un escándalo. Tamén temos outro recurso que nos serve para exemplificar. Cando estamos dicindo unha cousa e queremos remarcala ou exemplificala de algún xeito, podemos utilizar o seguinte recurso. O que quero dicir é o que sexa. Para darlle razón a alguén, para concordar co que alguén está dicindo, podemos utilizar estou de acordo en que, ou tes razón en que, ou comparto contigo a idea de que non deberan deixar entrar gatos ao museo. Temos outro recurso fundamental para quitarlle a razón a alguén, para debatir, para confrontar, mellor dito, con alguén, que é a que tedes aquí na dereita, pois eu non estou de acordo en que, ou non coincido contigo no seguinte, ou o que se vos ocorra. Temos outro recurso para cuestionar a outra persoa. Estás segura de isto que estás dicindo? Para argumentar temos desde o meu punto de vista, ou segundo o meu parecer, e para contraargumentar temos, estes sí que son tres fundamentais, que vos recomendo moitísimo, tedes o aínda así, con todo ou no entanto. Eu entendo que estes recursos son algo que na oralidade temos pois moi controlado, non? Que mesmo se escoitades a alguén falando galego, como, por exemplo, nestas clases, utilizamos a diario, pois eu penso, eu creo, eu o que quero dicir é o seguinte, ou estou de acordo en que, ou non estou de acordo. Digamos que o temos como moi familiar, que utilizamos a diario e demais, e non o tedes ubicado como un contido aparte, pero cando tedes que estudar unha segunda, terceira lingua, unha lingua allea, pois é mellor a nivel aprendizaxe ter situados todas estas tipoloxías de contido. Así que, como vos dicía coa diapositiva anterior, isto tamén o tedes no voso material descargable, non fai falta que tomedes notas agora sobre isto, pero ted en conta que existen todo este tipo de recursos tanto para expresar prohibición como para argumentar e debater. Estaría, a verdade, que moi ben poder crear un debate aberto, un intercambio, non unha conversa, un intercambio dialéctico entre nós para precisamente poñer en práctica todos estes contidos. Pero eu, como sempre, anímovos a que este intercambio dialéctico o fagades entre vós, nalgún foro que teñades en común nos vosos centros galegos e demais, e que, non sei, que propoñades estas actividades para poñer en práctica en tempo real, vendo vos a cara, que tamén é moi importante, todos estes recursos. Ben, e xa para ir rematando, non? Para rematar xa, como sempre, recomendación bibliográfica. Neste caso, o que vos traio é este libro de aquí, non sei se se ve ben. Este é un libro moi curtiño de narrativa, agora vos conto de que vai, agora sí, este libro que tedes aquí é un libro moi curtiño de narrativa, ten alrededor de 150, non chega a 150 páxinas, de novo facendo publicidade das editoras galegas, Edicións Xerais de Galicia, e o seu autor é Manuel Veiga. Este libro, polo tanto, o seu autor foron galardoados co Premio Xerais do ano 2004, é un libro dese ano, ademais, é un libro bastante descoñecido, porque, sí, efectivamente, é ano 2004, tiña todo o sentido que fora 2004, se levou o premio no 2004, pero vaya. É un libro bastante descoñecido que eu vos recomendo polo que vos vou dicir agora, son unha básica, pero basicamente, este libro aínda ten máis relación de algún xeito con esta Galicia aberta ou con vos, porque o protagonista, Alexandre Marrube, é un galeguista que se exiliou en México durante o século XX, igual que pois despois da Guerra Civil e demais, exiliouse en México e non lembro exactamente, 40 anos despois. 40 anos despois ten que volver a Galicia porque morre a súa nai,
chega a Galicia con un visado de visitante que só dura 3 meses, pero eses 3 meses danlle para moitísimo ata o punto de se plantexar se vai volver a México, que é o lugar onde habitou toda a súa vida, ten familia e demais, ou vai quedar en Galicia. Para que contextualicedes un pouco máis, o autor desta obra, galardoada, repito, co Premio Xerais, un premio fortísimo en Galicia, un premio moi importante, un selo de calidade tamén, de algún xeito. Manuel Veiga é sociólogo, doutor en ciencias políticas e, digamos que a trama, sobre todo a vida do protagonista deste Alexandre Marrube, que vos dicía era un galeguista exiliado, pois tamén transcorre e representa un pouco esa historia da que xa temos falado aquí coas Irmandades da Fala, Grupo Nós e demais, representa un pouco esa situación dos galeguistas exiliados en México, neste caso, pero en calquera outro lugar do outro continente. Como vos digo, novela moi curtiña, fácil de ler, como todas as... Está igual aínda máis, mirade que letra, que interliñado. Como vos dicía, sempre, edición moi accesible de Xerais e moi recomendable tanto pola trama como pois pola cercanía que pode xerarvos a vos tamén. Sen máis, chegamos ao final desta primeira parte, imos descansar un minutiño e na seguinte xa nos vemos. Ata ahora. Yo tenía una empresa en Salamanca, que era donde estaba viviendo en aquel momento. Llegó la crisis del 2012, conocí a gente en la reunión y decidí irme para allí. Yo llegué después, yo le conocí a él y decidí irme para allá. En un momento dado sí echas cosas de menos, sobre todo la comida, la gente. Fue una decisión un poco conjunta. Aquí teníamos gente y teníamos una red y nos pareció que era mejor volver. Somos personas creativas, cada uno en su ámbito. Como nos gustaban los juegos de mesa, pensamos que a lo mejor por ahí podíamos aportar algo. Y tuvimos una idea para hacer un juego de mesa y empezamos a desarrollarla y la acabamos de sacar adelante aquí. Las conocimos un poco por casualidad. Las conocimos porque cuando estábamos haciendo todo el papeleo de crear la empresa, nos dirigieron al Departamento de Inmigrantes Retornados para que nos aclararan unas dudas y fue allí cuando nos dijeron que teníamos derecho a estas ayudas. Nosotros no lo sabíamos, fue una grata sorpresa. Por supuesto, las ayudas no te van a cubrir todo, no te van a solucionar la vida, pero en un momento dado son muy útiles. Porque llegas aquí y estás un poco desorientado, un poco perdido. Sientes que creen en tu proyecto, que te empujan a seguir adelante y al menos en los primeros meses que todo cuesta dinero y que todo se hace muy cuesta arriba, pues vienen bastante bien, sí. Galicia tiene cosas maravillosas y aquí siempre es agradable volver. Hola de novo, que tal estades? Como vos dicía, quedaronnos cousas por ver da primeira parte da presentación, así que imos aproveitar agora para pasar por estes recursos dos que vos falaba, que con todo, lembro unha vez máis, por se alguén se incorpora nesta parte, que tedes todas as webs polas que eu vai a pasar agora, ou non sei, algunhas polas que non vou pasar, tamén as tedes colgadas no voso material descargable. Moi recomendable que descarguedes todos eses materiais, sobre todo porque estamos na antepenúltima sesión do curso, non? Xa nos queda pouquísimo para rematar e aínda que creo que eses materiais van quedar aí pendurados como para a eternidade, pois non estaría mal que agora que o temos fresco, pois que poidades acceder a eles e sacarlles o máximo partido posible. Igual que tedes os materiais descargables, tamén tedes as sesións gravadas, as dúas horas. E tamén podedes volver velas se tedes ganas de volver velas ou podedes visionalas se non chegastedes a elas.
Vale, por se alguén se perdiu a recomendación, sigo co libro aquí, non sei moi ben por qué, pero creo que non temos moitos comentarios aínda, podemos ver eses 2 ou eses 3 que hai. Vale, e despois pasamos por estas webs das que vos falaba. Vale, Ivette Fuentes, dinos, boas tardes desde Miami. É a miña primeira sesión, non coñecía esta iniciativa. Carai, Ivette, pois, benvida, grazas por acompañarnos esta tarde, e, pois, xusto o que acabo de dicir, aínda que te acabas de incorporar ou te acabas de enterar da iniciativa, que saibas que podes acceder a todos os contidos do curso a través da página web de Aula Galicia Aberta. Só tes que facer clic no curso de Lingua Galega 2024 e aí tes todo o noso histórico pendurado, colgado. Digamos que creo que empezamos en febreiro, non? Así que xa levamos 4 meses ou por aí. Levamos bastante tempo, así que tes aí moitísimo material. Para que te fagas tamén unha visión xeral ou unha idea, como ves, o curso comprende 2 horas en directo a través do Facebook, que son, pois, esta clase magistral, esta segunda hora de coloquio, pero aparte de eso, tedes un material voso para a casa. E aí, sobre todo, o que tedes é unha parte de vocabulario, tedes recursos gramaticais, morfolóxicos e demais dos que nos falamos na clase, tedelos aí resumidos, e tedes unha última parte de recursos que poden ser descargables, que poden ser de acceso en liña ou, non sei, calquera outro material que se nos ocorreu que fora necesario para a aprendizaxe, para, pois, guiar as sesións das que falamos. Con todo, hoxe xustamente o apunte gramatical igual foi un pouco máis complicado no sentido de que falamos de presente de subxuntivo, pero como te podes imaginar, o transcurso do curso é acumulativo, así que nas primeiras sesións é cando falamos de presente indicativo, de pretéritos, tamén de futuro, e despois fomos avanzando un pouco na dificultade. Pero iso non quita que poida seguirnos a partir de agora, porque calquera cousa coa que teñas dúbidas, pois aquí estou para resolvela. Ben, boas tardes a todos dende Frankfurt. Hai un pequeno erro na táboa de conxugación, segundo porque hai 4 R's. Efectivamente. Grazas de novo pola túa clase tan interesante, Noelia. Moitas grazas a ti, Pedro, porque a verdade é que cando díxeno así en automático e non me dei de conta. Efectivamente, imos volver ao PowerPoint. Aí está. Imos volver a esta táboa e así avísovos da errata. Aquí, neste barran, segunda conxugación, grazas, Pedro, creo que xa o dixen, pero grazas de novo. Estes 2 R's sobran. O que temos é exactamente o mesmo que na terceira. Barran con 2 R's que xa forman parte do lema do lexema, neste caso, do verbo. Eu que sei, se collemos o verbo correr, que tamén é un verbo regular da segunda conxugación, tamén dobre R, pero eu que sei, corra, corras, corra, corramos, corrades, corran. Igual que podemos dicir outro verbo de segunda conxugación regular, deixademe pensar, agradecer, pois agradeza, agradezas, agradeza, agradezamos, agradezades, agradezan, non agradecerran. Estes 2 R's, efectivamente, como nos dicía o compañeiro, sobran. Moitas grazas polo aviso. Vale. Algúnha cousa máis? Vexo que estades, ademais, atentos e atentas e iso gusta un montón. Vale, entón, mentres vos ides animando a facer preguntas, comentarios, redaccións e demais, dicíamos que tiñamos na presentación precisamente 3 recursos, bueno, había como 5 ou 6 na presentación, pero interésanme en concreto 3.
para vos traer hoxe. Por un lado, vou ir aquí a este do Museo do Pobo Galego, que é unha ligazón que tedes vos aí. E por que me interesa falarvos do Museo do Pobo Galego? Veredes, porque sabedes que ao longo destas sesións falei en varias ocasións do Museo do Pobo Galego, tamén das iniciativas que se levan a cabo no Museo do Pobo Galego e demais, pero nunca visitamos a súa páxina web. Entón, neste caso, como ademais vos falei do traxe tradicional galego e precisamente as imaxes, as fotografías estaban tomadas ou estaban extraídas, mellor dito, dos fondos documentais do Museo do Pobo Galego, pois hoxe pareceume o día indicado para pasear por aquí. Imos aceptar todas as cookies. Ademais, esa imaxe que acabades de ver aquí moi recomendable a visita ao Museo do Pobo Galego. Ben, neste caso, tedes a web tamén nos vosos materiais descargables e tedes un sinfín de recursos que vos poden resultar interesantes. Por un lado, tedes o catálogo en liña da colección do Museo do Pobo Galego, que ahora pasaremos por ela. Tedes tamén un recurso interesantísimo que é o catálogo en liña da biblioteca do arquivo, é dicir, podedes ver que recursos hai na biblioteca no arquivo e podedes, pois, visitades Santiago, podedes consultalo, porque ademais é de consulta pois, gratuita, libre e demais. Outra das ferramentas moi interesantes, creo, sería o repositorio digital do Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade, o APOI, agora tamén pasaremos sobre el. E, por último, tedes a Mostra Internacional de Cinema Etnográfico, neste caso. Hai moitas outras cousas. Por exemplo, se imos ao catálogo en liña non sei o que dixen. O catálogo en liña do museo, neste caso, temos que teñen, pois, nesta ocasión, nesta época, isto vai mudando segundo as exposicións que haxe nese momento. Temos o centenario do Seminario de Estudos Galegos, que seguro que se lembrades unha das clases nas que tivemos unha persoa colaboradora, Armando Requeixo, falamos vos do centenario do Seminario de Estudos Galegos. E aquí vedes que precisamente o Museo do Pobo Galego, nomeadamente a colección propia do Museo do Pobo Galego, ten unha exposición, uns materiais relacionados cos 100 anos das Irmandades da Fala. Neste caso, aquí hai cuestións, claro, dentro destes 100 anos, pois teñen aquí de todo, pero teñen, fixadevos que ben nos veñen, o fuso do liño, que hoxe falamos precisamente do liño, un restrelo sedeiro, ahora veremos o que significa, outro restrelo sedeiro, unha maza, un caneleiro, un sarillo. Que xusto hoxe falamos de actividade textil. Unha roca, espadelas, espadeleiros, un restrelo, un sedeiro de novo, outra roca, outra máis, outra diferente tamén. Tedes aquí un cento de cousas. Claro, ao longo de 100 anos temos aquí moitísimas cousas. Entón, vou volver aquí. Vedes que aquí tedes moitísimos recursos. Tedes como 12, 15, 17, 20 páxinas. Neste caso, vedes que temos aquí unha peza que está exposta no Museo do Pobo Galego. En este caso, dignos, que se chama fuso do liño e que é algo utilizado na actividade textil. Ponnos tamén o número de rexistro, isto non nos Desculpade porque vos estaba botando unha chapa que creo que non estades vendo, pero isto foi un erro meu. Con todo, para que mentres solucionamos os meus despistes, mentres solucionamos isto, dicíavos que na páxina do Museo do Pobo Galego tedes acceso precisamente ás cuestións relacionadas coas que falamos hoxe. E agora, cando poidamos acceder, contovos máis sobre estas ferramentas
das que estamos falando. Creo que agora xa está, non? Vale. Temos un labor de realización maravilloso, grazas dende aquí, porque é moito máis fácil se vos o podedes ver en directo, non? Entón, pois, todo que sirva para vos facilitar os coñecementos e demais vai estar ben. Perdón? Ben, como vos dicía, agora sí que o estades vendo. Nesta páxina do Museo do Pobo Galego tedes este recurso, por exemplo, que vos ensina as súas coleccións. Como vos dicía antes, aínda que non o mirarades, estaba precisamente no comezo da páxina, nas coleccións relacionada coa colección actual que teñen sobre co gallo dos 100 anos do Seminario de Estudos Galegos, pois temos aquí uns materiais relacionados, neste caso, coa actividade téxtil, e xusto é do que vos falamos hoxe. En este caso, o aparello que vos dicía que me gustaría que miráramos entre todas e entre todas é este fuso do liño. Esta peza que tedes aquí, non sei se vos a mirastedes nalgúnha ocasión, eu creo que só nun museo unha vez, e se queredes saber máis sobre ela, facedes clic aquí, a ver se funciona, e vaya, o que vos di, pouca cousa, non? Divos que o seu uso era xunto coa roca e utilizábase para afiar o liño, digamos que unha agulla ao final. O longo desta peza sería de 24,5 centímetros e esta información pois podenos remitir a outros lugares que tamén poden ser relevantes. Neste caso, vemos que este fuso do liño pode ser de madeira ou de ferro e a técnica para a súa realización sería o torneado ou a forxa. Ben, se fixerades clic en actividade téxtil, por exemplo, seguro que vos remite, podemos velo, seguro que nos remite efectivamente á páxina na que estábamos, que é unha escolma, unha recollida de materiais relacionados coa actividade téxtil. Outro dos elementos que serven para traballar o liño, precisamente, material do que falamos hoxe, sería este restrelo ou este sedeiro que se lle dades aquí clic ten un uso descrito aquí como para asedar o liño pasando as estrigas polos dentes, separando así o liño da estopa. E que parecen feitos estes materiais para a clase de hoxe porque xustamente tamén falamos de liño e de estopa. Que pasaba con esta función de asedar o liño? Pois que o liño, ao ser máis finiño, pois peinábase, non? Con estes ferriños que vedes aquí, en cambio a estopa, que eran esas fibras máis grosas, máis desagradables tamén ao tacto, pois o que facían era que se arrastraban, que non se peinaban, que se eliminaban de algún xeito. E así é como se discriminaba entre as fibras de liño e as fibras que non servían para ese proceso de liño, como que despois servían para conformar a estopa. Non sei se vos lembrades que ao comezo deste curso falamos de recursos lexicográficos moi guais, como podía ser o Portal das Palabras, onde podíades buscar refráns con algunhas palabras. E precisamente coa palabra estopa hai moitos ditos, non tanto refráns, senón ditos relacionados co pouco que serve, non? Por exemplo, hai unha frase que se di moito, que din moito as persoas maiores, esencialmente, que é algo así como, ui, iso é estopa, ou iso é todo estopa.
quere dicir que iso non vale nada, ou que iso é todo ninguén que vai para ningures, digamos, que é algo que non ten valor, non? Precisamente referido a estas sobras das fibras naturais, neste caso do liño, que pois as que nos servían utilizábanse para outra cousa, para outras cuestións. Se volvemos cara atrás, vedes que tedes outros exemplos de restrelos, son a mesma peza, o único que cambia que, como sempre estaban feitos de xeito artesanal, pois a persoa que fixo esta decidiu darlle esta forma, polo que sexa, e esta outra persoa o que fixo pois foi facela nunha lama rectangular, non? Neste caso. Aquí tedes outra ferramenta relacionada co proceso do liño, que sería a maza. Se queredes máis información, a maza, como o seu propio nombre indica, utilizábase para amazar o liño. A que nos referimos con mazar o liño? A esmagalo, a darlle golpes. Para que? Para quitarlle as partes leñosas, as partes máis duras, máis grosas, de xeito que quedaran libres as febras que eran aproveitables, as partes que eran máis aproveitables. Non só iso, senón que a través deste mazado, deste maltrato as fibras, pois tamén se ían pois aplastando e ían servindo mellor algunhas fibras que ao mellor de entrada pois parecía que non ían servir para nada. Neste caso, as medidas da maza son de 39 por 10 de diámetro, como vedes, pois non é nada pequena, e claro, canto máis grande fora, menos manexable, pero máis superficie de produto, de material recollía. Ben, neste caso, se seguimos baixando nestes oficios, temos un caneleiro, neste caso, os caneleiros utilizábanse para a técnica dos tecidos, era o paso previo á elaboración dos tecidos, era onde se facían as canelas. Que son as canelas? Pois son estes aparellos onde arredor deles se envolve unha fibra de fío, de febras do que sexa. Neste caso, como vos di aquí esta fonte, este recurso, envolvíase o fío arredor dunha cana que se coloca na barra rematada en punta. Con isto, o que se conseguía era que esa barra se colocara pois noutro elemento e puidera ir correndo, tirando o fío acorde coas necesidades da persoa que tecía neste caso. Xa para ir rematando, temos aquí o sarillo, que neste caso temos a procedencia. Fixadevos que neste caso indícanos que procede da Coruña, en concreto da Baña Barcala, en concreto tamén do Lameiro, de calquera destes tres lugares. Os sarillos, hoxe en día ainda se conserva un dito que é un sarillo, ou é como un sarillo, é alguén que é moi inquieto ou moi inquieta. Precisamente porque esta máquina, non sei se a vistedes algunha vez non sei se a vistedes utilizar algunha vez, pero comprende pois un movimento circular, é dicir, hai que elevar as febras dun lado cara a outro, e las enganchando, e despois ten unha manivela que fai xirar esa manivela que tedes aí á dereita, e o que vai conformando é unha madeixa, un recollido de material que tamén o que fai é que se xa máis utilizable non é a palabra, que se xa máis fácil de utilizar. Neste caso, dimensións tamén vos poden axudar a facervos unha idea. 83 centímetros de alto por 70 por 45. Hai aínda hoxe en día bastantes tecedelas destas, bastantes arillos nalgúnas casas galegas. A miña avoa, de feito, tiña algo semellante que acabou no lume, non preguntedes. A verdade é que é unha pena porque, claro, para nós agora como que teñen moito valor no sentido de coleccionismo ou fetichismo de algún sentido,
pero para estas persoas pois non era máis que unha ferramenta que lles serviu para unha actividade determinada nun momento da súa vida e que agora pois que nunca máis van volver a utilizar. Polo tanto, pois non precisan o mellor, non lle ven o sentido a gardala ou a conservala. Ben, vai, aquí tedes unha roca que é o último que vemos, relacionado con estas técnicas do fiado, e o que era esta roca, igual que vos di aquí, xunto co fuso para fiar liño ou lá, para enredar, digamos, aí o liño ou a lá. Ben, despois tedes aquí, dentro desta páxina do Museo do Pobo Galego, agora pasamos xa, seguimos, perdón, no proceso do liño, pero estes son, pois, técnicas anteriores a todas as do fiado. Dixen que era o último, pero neste caso temos unha espadela que é semellante a algún dos elementos que miramos antes, e, como vos di aquí, xunto co espadeleiro, para espadelar, o liño, golpealo para que se desprendan as febras defectuosas ou tomentos. Igual que a que miramos antes, a maza tamén, pois servía para ir amansando, digamos, esas febras de algún xeito. Tedes máis exemplos dos restrelos dos que falamos antes, tedes, máis exemplos aínda, tedes outra roca das que xa falamos, diferentes tipos, tedes un pouco de todo por aquí. Isto pola parte do centenario do Seminario de Estudos Galegos, que se fai como unha recollida dos costumes, da vida tradicional en Galicia ao longo destes anos para contextualizar tamén a historia do Seminario de Estudos Galegos. Pero, fixadevos que hoxe en día tamén está disponible na páxina web do Museo do Pobo Galego a obra de Francisco Asorei, que se facedes clic sobre isto, pois tedes aquí pois esculturas, non sei, relacionadas cos oficios, tamén tedes, claro, aquí estamos falando de esculturas feitas, pero tamén tedes outras obras, como poden ser, non sei, cadros, por exemplo, que tamén os teredes por aí, información a maiores sobre algunhas outras esculturas e demais. Isto en relación con estas dúas coleccións das que contan agora mesmo. Pero xa sabedes que hai moitísima máis información na páxina web do museo. Ben, isto pola parte do Museo do Pobo Galego. Creo que podemos ver agora tamén esta outra páxina de Museos de Galicia. Non sei se estades vendo. Ben, estamos aquí na páxina dos Museos de Galicia, que, igual que antes vos falaba dun museo en concreto, deixovos esta páxina de museos.xunta.gal, que é onde podedes obter información sobre todos os museos oficiais da Comunidade Autónoma de Galicia. Tedes aquí, dixen unha mentira, podedes acceder a case todas as mentiras, a case todos os museos de Galicia, porque non só están os xestionados pola Xunta, que era o que eu me refería, senón que tamén están recollidos outros museos. Se facemos clic en museos xestionados pola Xunta, vemos que case nada, temos aquí como 11 museos, temos o Centro Gallego de Arte Contemporánea, a CEGAC, temos o Conxunto Etnográfico do Cebreiro, o Museo do Mar de Galicia, precioso este museo, o Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense, tamén moi recomendable, o Museo do Viño de Galicia, o Museo do Castro de Viladonga, o Museo Etnolóxico de Ribadavia, o das Peregrinacións de Santiago, o Pedagóxico de Galicia, o MUPEGA, tamén en Santiago, o Museo Masó e o Museo de Belas Artes da Coruña. Estes 11 xestionados directamente pola Xunta, pero hai outros museos que están xestionados pois por outras coleccións privadas ou por outras iniciativas máis pequenas que son tamén moi interesantes. Eu estes non os coñezo todos, obviamente non os coñezo todos, pero sí que coñezo pois algúns, como pode ser o de Arte Sacra de Vilanova de Lourenzá, e algúns outros que andaban por aquí, que agora non atopo. Con todo, se ides facer unha viaxe a Galicia,
podedes consultar tamén a páxina dos museos da museos.xunta.gal e botarlle unha ollada a toda esta oferta museística. Por exemplo, seguro que coñecedes o Domus da Coruña. Aquí, como apunte interesante, todos os centros educativos imos de excursión sempre o Domus. Non sei, tedes outros como o Museo da Construcción Naval en Ferrol, tamén moi relacionado con contidos dos que falamos aquí, Museo do Humor en Fene ou moitísimos outros que tedes por aquí. Tamén o Museo de Historia Natural moi recomendado da Universidade de Santiago de Compostela, iniciativa tamén da USC, no Parque de Vistalegre. Nada, tedes moitísimas cousas por aquí. O que me interesa ou o que creo que vos vai interesar son estas visitas 3D. Tedes visitas 3D nalgúns dos museos que se recollen aquí, como poden ser o Museo do Mar de Galicia, que creo que non está disponible. Sí que está disponible a visita virtual no Museo do Viño de Galicia. Tamén tedes a visita virtual no Centro Galego de Arte Contemporánea. Tedes visita no Mupega. Tedes no Museo do Castro de Viladonga e tamén no Conxunto Etnográfico do Cebreiro, moi recomendable. Lembradevos que, ademais, hai unhas semanas falamos precisamente nesta clase sobre as pallozas e sobre os conxuntos etnográficos, de algúns lugares como o Cebreiro. E, por exemplo, vou arriscar, tedes aquí esta visita 3D que está como moi chula. Se non podedes viaxar aquí, pois sempre podedes pasar a tarde, non sei, movéndovos por esta palloza. É que isto mola un montón, é como un xogo super guai. Vale, suficiente friquismo pola miña parte por hoxe. E por último, o último que vos quería recomendar, aparte de todos os materiais, todos os recursos, que tedes aí nos vosos materiais, o último que vos quería recomendar é esta páxina das 5 catedrais. Eu esta páxina descubrina hai relativamente moi pouco, que en día hai moi pouco, día hai poucas semanas, e pareceume maravillosa. Por que? Por iso vos la traemos tamén. Esta é unha iniciativa tamén da Xunta de Galicia, que nesta páxina de turismo.gal, neste apartado que se chama As 5 Catedrais, o que temos son experiencias virtuais 360 que lle chaman ao longo das 5 catedrais galegas. Neste caso, podedes visitar de xeito virtual a Catedral de Santiago de Compostela, a Catedral de Lugo, a de Mondoñedo, a Catedral de Ourense ou a Catedral de Tui. Eu vivo aquí, eu estive nas 5, pero seguro que vos, a mellor, non estivestes, por exemplo, na Catedral de Mondoñedo. Seguro que na de Lugo, sí. Entón, se entrades aquí, neste recurso, movedesvos co rato. Eu móvome relativamente fatal. Desculpade. Móvome horrible, non sei por qué, normalmente dáseme mellor, pero está moi ben que me indiquen como se fai, pero está se me dando horrible. Pero podedesvos ir movendo por todas as salas da catedral, neste caso. Na Catedral de Mondoñedo. Vale, vedes que iso, que podedes ir paseando polas diferentes salas, se ides... Perdón? Vale, creo que non o estades vendo. Non pasa nada, simplemente dicirvos que... fixen algo... que vos queda moi recomendada esa páxina das 5 catedrais da iniciativa de turismo.gal da Xunta de Galicia. Alégrome de que non estiverades... Vou pechar. Alégrome de que non estiverades vendo, porque literalmente era eu movendo un rato
movendo o rato ensinándovos o teito da Catedral de Mondoñedo, que precisamente nesa parte na que estaba situada, nesa sala da experiencia 360 na que estaba situada, non tiña absolutamente nada que amosar. Así que nada, sinto que perderades o chiste, pero hai máis momentos graciosos por aí que poderedes rememorar. Ben, despois deste nada breve percorrido polos museos galegos e polos recursos que vos deixamos por aí, non sei se temos algunha pregunta máis. Ben, unha pregunta. Boa tarde, dinos Xanvieito Cao. Obrigada pola aula, obrigada a ti. Son Xan, emigrante retornado a terra nai. O que aprendín fora, linguas, e o que ensino dende casa. Aproveito para facer spam e convidarvos a un campamento bilingüe de inglés para nenos galegos e galego para mozos estranxeiros. E na Coruña, Academia Equipo. Pois nada, aí queda iso, Xan, para quen lle poida interesar este campamento bilingüe, non? Inglés para galegos e galego para estranxeiros. Creo que dixen ben. Fixademos que todas as iniciativas de ensino de linguas contan con espazos reservados precisamente para a práctica, non? De algún xeito, como pois poden ser estes encontros. Así que volvo a recomendarvos que atopedes eses espazos para poñer en práctica todos estes contidos. Con todo, unha cousa máis, que vos quería dicir antes e creo que ao final non o dixen, todos estes recursos que tedes aquí colgados, como poden ser o percorrido polos museos do que falamos hoxe, son páxinas que están en galego ou teñen a opción de estar en galego. Son recursos maravillosos, gratuitos, que vos serven para seguir aprendendo lingua galega, neste caso. Eu anímovos a que os deixedes as páxinas en galego, que non lle dedes a traducir, porque ao final o que falamos sempre, non? A intercomprensión galego-español é altísima, no sentido de que podedes, creo que podedes comprender o 99,999% das cousas que se recollen aí. Non sei se temos algunha cousa máis. Vale, de momento non temos nada máis. Así que aproveito para dicirvos, vou volver aquí ao PowerPoint. Non vou abrir ningún enlace, Digo, non teñades medo que non vos ides perder a experiencia 360 de mirar para o teito da Catedral de Mondoñedo 10 minutos. Aproveito para dicirvos que deixei atrás que non vos ensinei, vaya, neste percorrido, outra das páxinas que me parece moi interesante, que é esta rede museística de Lugo. Por que a rede museística de Lugo? Recoméndovos que a visitedes, aínda que nós non tivemos aquí aínda, non tivemos nin imos ter, vaya, a ocasión de pasar por ela. Porque Lugo, como sabedes, é un lugar, xusto, fixadevos que esta fin de semana, acaba de celebrarse, o Ar de Lucus, que é unha das festas tamén máis importantes da vila, da cidade de Lugo. E precisamente Lugo é un lugar moi rico en historia, case de todas as épocas históricas, dende a súa muralla, a de orixe romana, ata mosaicos tamén de orixe romano, ata restos que se atoparon de cerámica de todos os povos que foron pasando pola cidade de Lugo, ata a súa catedral e demais, e as súas tradicións. Por lo tanto, Lugo é un lugar que ten unha rede museística moi extensa e moi recomendable tamén. Se alguén vai vir visitar Lugo, é un dos lugares, non sei, despois de Compostela, diría que máis recursos nos pode ofrecer a nivel museístico. Sobre todo, se me permitides destacar así, non sei, unha característica importante. Estamos na páxina da rede museística da provincia de Lugo, que ben, moitas grazas. Se me permitides destacar unha cousa importante e curiosa, é que na cidade de Lugo
podedes acceder á historia do século III e a vestixios da historia do século III ata, non sei, vestixios históricos pois do século XX. Entón, ten unha historia a cidade pois bastante agradable para crear esta rede museística. E deixámosvos aquí precisamente a rede museística da provincia de Lugo para que vexades non só os lugares os que podedes ir visitar calquera cousa, senón as iniciativas que están activas, as exposicións que están activas neste momento nos museos. Tamén tedes, como vedes aí, non sei, rutas non só museísticas, senón tamén de visitar lugares recomendados da cidade e demais. Fixadevos que tedes agora en pantalla un evento en concreto que sería o que se chama Historia do Futuro. Neste caso, sí, pasei por el antes, é un proxecto de Pamen Pereira e Che Marchesi, que son dúas persoas que teñen bastantes proxectos aquí en Galicia, e tedes aí cando se pode visitar, en que consiste. Neste caso, está dentro do 16 de maio ata o 14 de xullo. Se tedes interese, pois aínda podedes velo, e atópase no Pazo de Tor, aí tedes en Monforte de Lemos, neste caso. Fixadevos que cando falamos de Lugo falamos de toda a contorna, non só do seu centro da cidade, vaya. Eso por unha parte. Por outra parte, temos, volvendo aquí ás cousas que pasei por falta de, non sei, as 5 catedrais, pasade por elas, por favor. E temos aquí outra páxina moi recomendada, A Maxia dos Mosteiros, que vos ofrece esta páxina, tamén un recurso da Xunta de Galicia moi interesante. Aquí o que tedes é un buscador e un mapa que vos permite coñecer todos os, diría que todos, ou prácticamente a totalidade dos mosteiros que temos en Galicia. Sabedes que os mosteiros son un elemento pois bastante común en Galicia e que, ademais, esperade porque o mellor vamos ter sorte de velo por aquí. Vedes que, como vos dicía, na páxina dos mosteiros de Galicia, A Maxia dos Mosteiros, que se chama, de novo, Iniciativa de Turismo da Xunta de Galicia, podedes elaborar ou crear unha ruta, unha viaxe para planificar visitas aos diferentes mosteiros e tamén tedes un ranking do que como moi popularizadas tamén, temos os principais mosteiros tamén moi popularizados e demais, pero en cambio hai outros que, pois, porque sexan máis pequeniños ou porque estean abandonados ou porque, non sei, o seu acceso sexa moi complicado, pois parece que non gozan de tantas visitas. E ás veces, pois, podemos ver auténticas xoias de balde maravillosas que eu vos recomendo moitísimo. E xa para ir... Estou falando moitísimo hoxe, E xa para ir rematando, deixademe tomar o control do meu rato, que non sei por que non funciona. É que hoxe está me pasando de todo. Da igual. Dicíamos que tedes, creo que tedes aí creo que tedes algún recurso máis que vos deixei por aí polo material descargable e que tamén vos serve, está pensado non só para que fagades estas visitas 360, senón que tamén está pensado para que se ides facer unha viaxe, que sei que moitas persoas tedes a oportunidade de vir visitar a nosa comunidade e queredes organizar pois mellor o que ides ver, a viaxe que ides facer e demais, pois podedes botar man destes recursos que tedes aquí. Ben, creo que non se me esquece nada de que dicirvos. Temos algunha cousa? Vale, así que sigo falando. Está fatal, que me deixedes falar 2 horas enteiras, porque ao final
é un aburrimento para vos estar escoitando alguén divagar por aquí 2 horas completas. Non sei, podedes me dicir algo. Dicía, vale, xa que non tal, aproveito e sigo. Tedes outro recurso por aí moi recomendable, que sería o de Galicia, un relato no mundo. Neste caso, de novo, iniciativa da Xunta de Galicia, tamén en colaboración coa Consellería de Turismo, se non me equivoco. Neste caso de Galicia, un relato no mundo, está moi relacionado, creo que vos lo dicía, na primeira parte, está moi relacionado con todos estes mitos e lendas dos que falamos xa hai un mes aproximadamente aquí nas clases do curso de Lingua e Cultura Galegas. Cal é a diferencia con estes repositorios de lendas dos que vos falaba eu hai unhas semanas? Cal é a diferenza? Pois que neste caso podedes ter acceso a imaxes do lugar, a visitas tamén 360 do lugar onde se xesta ou onde se crea esa lenda. Recomendables de aquí, todas as relacionadas con San Andrés de Teixido, que tamén están ben interesantes aí. Eu coñecín moitas das lendas das que vos falei tamén aquí, coñecinas aí neste Galicia, un lugar de lenda, e ademais, pois podedes coñecer lugares que ao mellor non estaban pois nas guías de turismo ou non estaban na nosa cabeza para visitar, podedes coñecer lugares a través das súas lendas. Imaginadevos que ledes unha lenda sobre, non sei, sobre os mouros, non sei, que fixeron non sei que historia con un tesouro en non sei que lugar, no Monte Furado de non sei onde. E dicides, seguro que é un lugar inventado, mítico e demais, que non existe. Pois probablemente exista, porque como vos dicían na sesión de lendas e demais, estes lugares, estas lendas e estes mitos normalmente contan con localizacións concretas que sí que existen para darlles ese algo ou ese punto de veracidade que sirva para situar. E, precisamente, este nome de Galicia, un relato no mundo, tamén serve para nomear a unha das máis grandes exposicións, que case se me esquece dicírvolo, a unha das máis grandes exposicións que a Cidade da Cultura de Galicia, o Gaiás, fixo, elaborou e ten relacionado pensado para o ano Xacobeo 2021. Como sabedes, nos tiñamos ano Xacobeo no ano 21, non? É que estou un pouco perdida con isto. Tiñamos o ano Xacobeo, creo que era no ano 2021, como estábamos con todo do COVID e demais, ampliouse ao 2022 e toda a programación relacionada co ano Xacobeo e demais, pois chega ata o ano no que estamos, ata o 2024. Así que podedes aínda ter iniciativas relacionadas co ano Xacobeo aínda activas no día de hoxe. Xa sabedes que sempre que coincide ano Xacobeo, o ano Xacobeo, créanse un montón de iniciativas pois de difusión cultural e demais que poñen de manifesto a importancia da cultura galega e fan un percorrido pola historia e demais. Pois neste caso, como cadrou tan mal coa pandemia, pois estas iniciativas do ano Xacobeo, pois digamos que se estenderon. Así que temos a sorte de que coincidirá así de mal para ter aínda acceso a este tipo de exposicións, como poden ser a que tamén levan por nome Un relato no mundo, que é unha das 4 grandísimas exposicións que se recolleron no Gaiás en relación con este ano Xacobeo que xa pasou. E creo que non tiña nada máis que contarvos relacionado con isto, relacionado con este percorrido polos museos galegos e polos recursos museísticos dos que vos falei hoxe. Así que, algunha pregunta? Nada, ningunha pregunta. Estou indignada. Perdón?
Vale, vou aproveitar, como me están suxerindo tamén, para preguntarvos se alguén de aquí veu a Galicia nalgún ano xacobeo, é dicir, se fixo o Camiño de Santiago nalgún destes anos. Supoño que a mellor nestes últimos, precisamente por todas estas, non sei, inclemencias epidemiolóxicas, igual era máis complicado, pero sabedes que sempre os anos xacobeos, como falamos creo que con Borja na súa sesión, son un momento de recepción de visitantes a través dos diversos camiños de Santiago. Entón, aproveitade para contarme se sodes vos algunhas destas persoas visitantes que, de algún xeito, home, camiñando non creo, fixestedes este tránsito. E que tal vos foi? E xa que vos mencionei o Gaiás, o Museo de Galicia, non vos puxen aquí a súa página web porque é un museo relativamente novo que non contaba con exposicións fixas ata hai relativamente pouco. Sabedes que é unha, como vos dicía, unha promoción, unha construción, perdón, que ten moi poucos anos, é o museo que está na Cidade da Cultura de Galicia, en Santiago, non sei se alguén o viu coñecer, tamén podedes aproveitar para dicirmo. En ese caso, ali temos un museo bastante grande que ten pois unha parte fixa, unha exposición fixa sempre, ou dúas, e despois ten exposicións itinerantes. Como podedes acceder á información para esta información, para coñecer o que están facendo hoxe no Museo de Galicia? Pois consultando directamente a súa página web, que, se non me equivoco, está nos materiais descargables, pero se poñedes en Google Gaiás, G-A-I-A-S, o último A con acento, Gaiás, podedes acceder á súa promoción, a súa oferta, perdón, tanto a que está fixa como a itinerante. No caso do Museo de Galicia, creo que neste momento a exposición que está fixa é sobre arte sacro, precisamente relacionada con estes anos xacobeos que xa vos digo que se foron extendendo no tempo por causas pois epidemiolóxicas, pero normalmente as itinerantes son moi interesantes. Por exemplo, unha das últimas que estivo foi unha exposición sobre arte contemporánea, na que se reunían pois dúcias de novas e novos artistas, moitos galardoados e galardoadas con premios importantísimos no que a arte contemporánea se refire, e podíamos ter a opción de visitalo de balde. Esa é outra das características tamén das exposicións do Gaiás, que adoitan contar con financiamento forte, polo tanto, podese acceder a elas ou a moi baixo prezo ou incluso de balde, o cal está pois moi ben. Así que tamén visita obrigatoria se pasades por Santiago, que tamén pasedes pola Cidade da Cultura de Galicia. Ben, alguén dixo algo? Vale, como está a cousa bastante parada, aproveito para falarvos das sesións que nos quedan. Veredes, a semana que ven temos un tema relacionado case única exclusivamente con lingua galega, con historia da lingua. Polo que vos animo a que se podedes, pois participedes de forma presencial, porque ao mellor hai cuestións que vos gustaría que repetiran na segunda hora. E con todo, xa sabedes que no que a un repaso gramatical se refire, teríamos feitos todos os, falando de gramática, teríamos feitos e dados todos os tempos relacionados co modo indicativo e quedaríanos o subxuntivo. E diredes vos, se queda moi pouquiño tempo de curso para falar de todo o subxuntivo. É que non falaremos de todo o subxuntivo, igual que non falamos de todo o indicativo, que nos quedaron algúns tempos por aí pendentes. Pero o que nos queda agora,
pois serían datos relevantes sobre historia da lingua e sobre a utilización da lingua e a situación actual do galego, así que se tedes, non sei, algunha proposta ou algunha idea da que queirades falar, tamén podedes aproveitar para facerme chegar e así, igual que fixemos algunhas sesións anteriores, pois podemos adaptar os contidos ás vosas propias inquedanzas ou ás vosas propias necesidades. Con todo, non sei tamén, non sei se alguén sei que me preguntastedes varias veces sobre os cursos do CELGA en Galicia, non sei se alguén se apuntou aos exames, espero que se o fixestedes, que tiverades sorte, xa sabedes que foron as probas, así que se alguén se animou, espero que tivera sorte, e se non, aproveitade precisamente estes contidos dos que falamos aquí, que tedes disponibles para a vosa descarga e tamén para volver visionar e demais, aproveitadeos para se queredes acreditar algún nivel de galego, pois presentarvos a esas probas. E isto estaba relacionado con que se queredes falar de algo que vos fale, mellor dito, de algo do que non vos falei aquí, que non trouxen ou que non estaba pensado na programación pactada, pois sempre podemos facerlle un oco se precisades que fagamos algo novo. Vale, preguntas. Imos ver. Boas tardes dende a rúa. Hola, Raquel, creo que nome novo tamén. Neste ano temos en Santiago as Edades do Home. Grazas. Efectivamente, sí que o lin antes por algún lugar. Olvideime de dicírvolo. Sí, efectivamente, tedes a exposición das Edades do Home. Espera. Sí, esta exposición estivo itinerante, de feito, por bastantes países, por bastantes lugares e demais, e pois, polo que sexa, tamén vai a algunha zona cercana a vosa contorno ou demais, seguro que é moi recomendable. Eu non vos podo falar deste recurso, porque a verdade é que non o coñezo, entón. Pero vai, está moi ben tamén ver estas ofertas de exposicións museísticas e demais, está moi ben porque sempre se aprenden moitísimas cousas. Moitísimas grazas. Temos aquí unha inauguración de Felipe VI, non? Na 27 edición das Idades do Home. Nada máis e nada menos. A verdade é que sí que o lera antes, esquecinme de dicírvolo como programación actual. Ben, non sei se tiñamos outra pregunta ou estas eran as dúas. Vale. Seguintes, polo tanto. Hola, Blanca. Eu estive no Xacobeo 21 pola iniciativa da Xunta para os Emigrantes e fixen parte do Camiño Portugués. Estivemos na residencia da Praia América coas tías frente a nós, unha maravilla. Pois a verdade é que sí, Blanca, alégrome moitísimo de que viviras esa experiencia, porque, e grazas por contárnola, e que ademais esta é unha redacción perfecta, unha maravilla. Efectivamente, ademais, unha maravilla con B. E fixadevos que desto tamén falamos nalgúna das clases. Pois alégrome, como che dicía, alégrome de que puideras vivir a experiencia e xusto como dis ti, efectivamente hai residencias, hai lugares de parada e como poden ser a residencia de Praia América, que tal e como di a compañeira, moi certo, a Praia América ten unhas vistas das tíes privilexiadas que se alguén ten a oportunidade de tamén visitala, pois que non se perda esa maravilla. A verdade é que a Praia América é un lugar preciosísimo. Algúnha cousa máis? En relación á lingua, sorpréndeme... Hola, Osvaldo. En relación á lingua, sorpréndeme a cantidade de contraccións que ten o galego en comparación co castelán. Pois a verdade é que sí. Digamos que
a tipoloxía lingüística do galego é moito máis, ia dicir contractiva, pero creo que iso non existe, pero é moito máis propensa ás contraccións do que é a lingua española. Con todo, direiche que moitas, e que isto daríanos para moito tempo, con todo, direiche que moitas das contraccións que se fan na lingua oral en galego xa non se recollen na escrita. Así que igual, máis que un proceso de tipoloxía lingüística, tamén se trata dun proceso de evolución da lingua estándar, no sentido de que moitas veces na lingua estándar téndese a eliminar as contraccións e conforme vai pasando a historia da lingua e demais, cada vez se estabiliza máis o estándar e se vai normativizando ese estándar e se vai utilizando como lingua vehicular, non? Entón, claro, igual no proceso de estandarización do español, como é un proceso pois moitísimo máis históricamente asentado, pois o mellor por iso ten ese menor grado de contraccións. Agora, todo isto que acabo de dicir acaba de ser unha señora, o sea, eu divagando en cousas das que non ten nin idea, é dicir, non sei a que obedece a maior utilización de contraccións na lingua galega que na lingua española. Igual que acontece un pouco co catalán, non? Temos un nivel de contraccións en catalán que non temos en lingua española. Todos os artigos apostrofados e demais non os temos en lingua española. Pero eu penso que podería vir máis que por un proceso por unha resposta de tipoloxía lingüística, igual ben por unha historia da normativización. Para rematar, non sei se temos algo máis. Nada máis? Pois xeneal, porque esta última pregunta gustoume moitísimo e igual podo buscar algo, igual podo buscar unhas cousas relacionadas para a sesión que ven. Vale, ben, pola miña parte, as 10 aquí en Galicia, supoño que aí serán nalgúns lugares as 5, noutros lugares as 6 ou as 4, así que, nada, pola miña parte nada máis, espero que desfrutedes da tarde, que pasedes unha boa semana e vémonos na vindeira sesión o martes que ven. Chao! Se és unha persoa galega de avanzada idade que vive no exterior e estás a atravesar momentos difíciles, temos unha mensaxe para ti. Non estás só. A Xunta de Galicia ofrece axudas económicas para quen precise de apoio en situacións de precariedade, enfermidade, violencia de xénero ou dependencia. Podes solicitar estas axudas no prazo de 2 meses tras publicarse a convocatoria. Para solicitala, visita as nosas delegacións de Bos Aires, Montevideo ou os centros galegos de Brasil, Cuba e Venezuela. A Xunta de Galicia está aquí para axudarche.